As mulleres foron sempre, desde os inicios da especie humana, as encargadas de alimentar vidas. A historia da alimentación e o cociñar durante milenios así o demostran. Elas, devagar, con lume ou mesmo sin el, coidaron, conservaron, transformaron os alimentos para que a humanidade poidese viver en todo o espacio chamado mundo. Na Galiza, país con recoñecemento merecido de bo xantar, de alimentación variada, limpa, san e xusta, de produtos da terra e do mar de moita calidade, as mulleres producían, recollían e cociñaban a meirande parte dos alimentos na proximidade da súa contorna. Donde o mar e a terra viven de maus dadas, os seus saberes facían dos seus sabores un contributo para o padal, diferente según as épocas do ano. E agora outras cociñeiras, herdeiras de tanta cultura das cociñas, seguen a traballar eses alimentos e outros moitos con sabiduría, ciencia e cariño. Seguen facendo xantares de temporada, das festas, dos leceres. Saben recuperar o que sobra, a roupa vella, historia da reciclaxe de alimentos feita por mulleres. Artistas no coidado de fabricar e mellorar o cociñar, continuando co legado daquelas que fervían a cascarilla no leite para facer chocolate sin cacao, ou migaban o pan duro para botarlle o leite fervendo e así amolecelo, as sopas, cereais de toda a vida. As mulleres son nutricionistas, saben moi ben que a saúde de todo tipo entra pola boca. Por iso, a entrega deste novo arquivo do Grupo de Traballo Imaxes e Voces quere recuperar a memoria e o legado de tantas cociñeiras de fondas, casas de xantares, pazos, conventos e de tantas cociñas en máis, que tanto traballaron, innovaron, transmitiron e crearon para a ledicia dos padais e das xentes, desde as lareiras ás cociñas de ferro bilbaínas e hoxe pon sorte con sistemas máis doados para cociñar. Os seus caldos, sopas, guisos, asados, cocidos, escabeches, caldeiradas e sobremesas sabedeiras fixeron e fan de Galiza unha potencia culinaria. Sempre foron, son e serán cociñeiras de vagar, a lume lento, mais tamén economistas, diseñadoras, administrativas, decoradoras, nutricionistas, expertas en logística e un longo etcétera. Das súas cabezas, mans e corazóns sae un bo facer que acumula hoxe séculos de saber transmitido e mellorado. As mulleres que falan nesta peza son mestras da cociña. Consuelo Rodríguez Rivadulla e María Xosé San Martín Rodríguez, a nena, de Casa Chelo en Arzúa, con varias xerazóns de cociñeiras. Lucía Freitas, cociñeira na Tafona e produtora de alimentos nas terras de Compostela, co seu proxecto Amas da Terra, que pon en valor e visibiliza a tantas mulleres produtoras da terra e do mar. E Ana Portals Camaño, cociñeira nos Olleiros, en terras de Compostela, orixinaria das terras de Outes. Que dá empezaches a traballar aquí? Eu desde pequena. Viña do colegio e poñíame ali chamaban o ferrado, o vertedero para fregar. Hasta que edad fuches ao cole? Hasta daquela ia ser 14 anos. Con 14 anos xa viñas aquí a traballar? Sí, traballaba aquí daquela non había tanta xente, tampouco por la semana. Aos días de feira, sí. Digamos que fuches ti a que transformaches isto para convertirlo en casa de comidas. No, bueno, sí. Por iso Casa Chelo. Sí, porque antes era Casa Lucrecia. Sí. Lucrecia era miña nai. Primeiro era Generosa, sí, que era miña abuela. Sí. Miña nai, Lucrecia. Foise arreglando un pouco máis, aumentando. Que pensas ti que pasou ca túa filla para que ela siga sendo a cociñeira?
Non sei, pois, ela estaba traballando, pero despois, claro, eu tiñame xa que eu xa iba maior, tamén había máis xente, e claro, eu tiña que vir tipo aquí, bueno, ela gustalle moito a cociña, e decideu quedarse aquí. Sabía xa o que facías ti, é dicir? Sí, xa sabía, sí. Sabía, botaba unha man. Xa botaba unha man. Ai, sí, facía como a min, cando viña do colegio. Tamén botaba unha man. Nena de Casa de Consuelo, María Xosé, non? María Xosé, sí. Cuarta xeneración, sí, ao frente da cociña. Túa nai explicounos que ti non querías traballar aquí. Non, cando tiña 18 anos, non. E como foi que acabaches aquí? Ao final remataches aquí sendo unha gran cociñeira, ademais. Cando tes uns aniños máis e vas cavilando xa que tes un negocio montado, que funciona, e que si queremos que siga, pois eu era que tiña que estar aquí. Meu irmán tampouco non lle gusta moito, e entonces dixe, bueno, Pois como chegaches a traballar nesto? Pois mira, foi algo moi espontáneo e buscando unha alternativa práctica e de salida, non, de independencia persoal e laboral. Quero dicir, a cociña, sempre houve cociña na miña casa, eu vía que miña nai cada vez que poñía un plato na mesa estaba expectante a ver se nos gustaba, quería un resultado inmediato, unha contestación inmediata, e, bueno, vía esa cara de cando dicías, coño, mamá, isto está... Bueno, esa satisfacción. Entonces, buscando unha salida laboral rápida e práctica, e tirei un pouco por aí, polo mundo da cociña, vendo que era algo que podía, bueno, facer feliz ao que estaba enfrente. Cociñas, a resposta cada día, quero dicir, era algo moi inmediato. E fixen uns estudos aquí no Compostela, logo empecé a traballar e vin que os que me rodeaban sabían un pouco máis que a min, e, bueno, volvín a estudiar en San Sebastián, volvín ao mundo laboral durante 10 anos e tamén seguía vendo que, bueno, que tiña unhas carencias por esa precocidade de querer salir ao mundo laboral rápido, e volvín a estudiar outra vez en León, fixen outro curso, e ata que decidín montar o chiringuito. Pero, bueno, foi un proceso de que cada vez foi me gustando máis, enganchándome máis, e foi algo natural. Pero, bueno, sí, penso que me marcou esas comidas na casa, e logo dos estudios vin e montei o restaurante, pero cada día estou facendo ahora cursos de gestión, porque, bueno, cada día a cociña a gastronomía é algo moi amplio. Cando decidín estudiar cociña, eu a verdade que fui unha adolescente bastante especial. Destes adolescentes que hai tantos que non saben o que queren. Realmente, cando comecei a estudiar cociña, foi cando me din conta de que si tiña esa habilidade, esa facilidade para estudiar, para fixar, para... Onde estudiaches, Lucía? En Bilbao. Para min chegar ao País Vasco foi comezar de cero, non? E ademais deso, se lle une que facía algo que me hacía super feliz, sentirme útil, sentirme que había algo para que eu me sentía válida, tanto nos estudios como na práctica. Para min foi o principio de un gran cambio, non? Porque me deu felicidade, moitísima. Estas inseguridades que eu sempre tiven, pois pouco a pouco pulíanse, non? Bueno, evidentemente tardei anísimos, eu hasta fai pouco ainda tiña moitas inseguridades na cociña, non? Tamén un pouco polo feito de ser muller e este autoteito que nos poñemos de querer ser tan boas e que nunca chegamos, non? Pois xurdeu a través dun familiar poder coller un restaurante que xa estaba en funcionamento, pero que estaba como moi en capa caída, e poder xestionalo eu, non? Que pasa? Que eu viña de cociñar de grandes casas. Eu só sabía un xeito de facer as cousas. Eu soñaba con democratizar a alta cociña, non? O que significou para ti o mundo ese da oferta de traballo en Estados Unidos no momento que te chegou? Pois para min foi unha salvación, literal. Cando viñeron a comer e me plantexaron a idea de poder levar a Nova York a súa identidade como a fillos de migrantes galegos, non? Bueno, o proxecto era moi fermoso. E me acordo que a semana seguinte chegaron os americanos. Bueno, era un americano e xente de aquí. E se sentaron e me plantexaron a cifra. Ti canto queres? Entón, un momento, el colleu, apuntou unha cifra e me puxo na mesa e me dixo, mira, isto que temos pensado, vale, fixen así, mirei o papel, puxen cara de póker e marcharon. Eu teño recordo de, eso non se me olvidará nunca, cando saíron pola porta, dando botes como unha
como unha nena pequena, sabes? Porque habían posto un cero máis o que eu pensaba. A cociña que ti facías, xa aprendiches a facer outras cousas ou seguía sendo a Eu cociña? seguín co de miña nai. Que era? Quen aprendeu outras cousas foi a miña filla. Facía callos, Sí. facía, bueno, o caldo, eso sí. Cocidos, callos, bacalao, guisos de arroz, Sí. carne asada, sí. A carne a media hora, que xa facía ela tamén. Así de sobremesa, de postre, facías algo tamén? Ou... Aí depois facíamos No, antroido... Ai, sí, as orellas, as filloas. Eso facía delo todo, non? Sí, sí, sí. Orellas, filloas, mulluelos. Sí, sí, sempre había. Pero facías ti tamén? Sí, sí, facíamos aquí. Claro. Nós sempre fixemos todo aquí. O facía a miña nai, tamén, e facíamos dulces para fora, encargas, cando facían así nas aldeas que tiñan a festa, e facíamos dulces tamén. Cando non me vivía xa a miña nai, eso, seguín facendo, pois deixeino porque non daba feito máis. Non tiña máis que dúas maus. Sí, eu procuro facer a cociña que facía ela, que foi a que me enseñou ela, e despois, dentro deso, bueno, pues facer algo un pouco máis innovador, pero sin perder nin o produto, nin... E igual fago, pois, o mismo, pero igual un pouquinho máis elaborado, ou con algo máis de decoración, ou si algunha cousa nova que ela non facía. Por exemplo, o bacallau. O bacallau fago recetas que ela non facía de bacallau. Poñolle bacallau, poñolle queixo, aproveitando que aquí é terra de queixo. Claro. Pois poñolle queixo. A empanada de castañas tamén. Antes as empanadas eran sempre o atún, o bacalao, o carne, pouco máis. Ahora facemos a castaña, facemos a de mexillóns, con chorizo. E me imagino que tamén aquí hai un traballo de búsqueda e experimentación, non, Ana? Sí, porque a creatividade, se lle podo chamar así, solo aparece cando estás traballando, non? Solo que as más na masa che aparecen cousiñas e que moitas veces discutimos, porque, anda, tíamos que poñer isto, ou porque isto tal, bueno, donde berramos para o bo e para o malo, e discutimos e debatimos e bueno, e convivimos, non? Cando fracasa, é dicir, porque eso, non? Vamos a probar isto, vamos a cambiar isto, vamos a facer outro de máis aló, e me imagino que hai fracasos, Sí, porque só os fracasos e os errores... Sí, hai máis fracasos, sí, sin dúbida. Sí, cando os momentos de mantensión son cando cambia a estación, non? E cambios de carta ou non, ou por que non facemos isto? E non sai porque, bueno, somos moi novos, estamos aprendendo e ao mellor sae e non encaixa co público que ti tes, pero, quero dicir, desa receta sacaremos outra, porque unha receta non só é unha elaboración, ten millóns de elaboracións, pero sempre sai algo, nunca o vemos como un fracaso. Isto é unha cociña de tradición, a tradición está feita, ten unha ventaxa que a temos feita, si podemos cambiar, trocar cousas, pero non é algo que nos perturbe. Nas casas sabíamos que se facía roupa bella, non? Roupa bella, sí. Tivemos... Que facedes con Comemos nós tamén. Xa? Eso está ben. E tivemos un plato na carta que era algarabía, chamábase. Que bonito. Sí, era unha roupa bella. Sí, sí. A xente demandábamos cousiñas de cuchara e para facer nos caldos que poñíamos o sosiño, nada, eso usábamos sempre unha roupa bella, bueno, un salteado de aproveitamento. Pero na miña casa comeuse roupa bella moitísimo tempo e, bueno, quería facer tamén un guiño durante, creo que estuvo 3 anos, a algarabía na carta, facemos tapas, pois elaboramos a empanadilla, pois como na casa en antaño, a empanadilla, xogamos moito cas masas, tostas, e, bueno, non tiramos nada. Facemos un pastel de peixe cas espiñas tamén que usamos para fondos e fumés, con peixes que de descarte. Temos moita receta de elaboracións secundarias, que van, Dios mío, como vamos a sacar? No, isto vai para a carta, pues, además está riquísimo, e o pastel que temos de peixe, ahora mesmo, está feito con descartes. Sí, non, aproveitamento total, pues, un pouco co que mamei, non se tira nada, e por que se vai tirar, e por que perde valor se é de descarte? Non me vale máis unha faneca que unha lubina, unha robaliza. A mí me gustaría que explicaras un pouco que finalidade ten esta horta e para que sirve.
Pois é a continuidade de unha maneira de entender a cociña, non? Desde casa, sempre tivemos horta. Meu pai me ensinou a ter os nosos pementos, as nosas cebolas, a facer os nosos pistos, a ir ao monte polas setas. É unha maneira de entender a cociña e a alimentación e o día a día. Eu, cando penso un plato, penso desde as sementes. A creación dos platos, o cociñar ou guisar os platos dun xeito ben dado pola miña realidade, que esta é a plaza. É o contexto que Galicia, non? Aí creo eu os platos, aí eu cociño, guiso coa cabeza primeiro, sabes? E tú crees que a xente reflexiona que o primeiro acto de vida e de saúde entra pola boca? Eu penso que non, que falta moita educación aínda. Por eso penso que o proxecto da Amas da Terra, por exemplo, gustaríame levar aos colexios. Somos o que comemos. Entón, eu penso que hai que dar información á xente, que a xente non consuma por puro consumismo, por gula, que a xente consuma para disfrutar, pero disfrutar sabendo. Penso que aí ven o cambio, cando te paras a pensar se están facendo ben as cousas ou non, a donde imos, en todo. Digamos, os produtos todos que cociñabas ti, eran de por aquí cerca, vos mesmos tiñamos batatas, tiñamos alfabas, tiñamos guisantes, tiñamos repolos, moita patata para todo o ano, tiñamos patata para nós, e máis nós tiñamos vacas, tiñamos cerdos, tiñamos posos animales tamén para darles, e máis para o consumo da casa. Chegábanos para todo o ano. Produto da terra, pois si lle compro a 4 ou 5 personas que son daqui, bueno, de arredor, de aldeas daqui de arredor, que me venden pois verduras, patacas, eso. Leite e yogur tamén unha empresa que é dai da zona de Palas e de Monterroso, desa zona é. E que tamén son os rapaces que están empezando, é un produto de proximidade e son cosas ecolóxicas e procuro collerlles algo tamén a eles. Carne sí que acollo por aquí en supermercado de carnicería de aquí, pero bueno, que tamén é xente que teñen eles matadeiro e tamén a produción é deles. Os teus proveedores e as tuas proveedoras, me imagino que terás moitas proveedoras tamén. Máis proveedoras, sí. Máis proveedoras, son tamén de proximidade, é dicir, creaches unha rede, digamos. Sí, porque ao final vas xa entre elas mismas xa se van, pois mira, por que non colles os tomates ali? Sí, é moito a Plaza de Abastos, é que non sei como sería outra forma, cal sería outra maneira. É dicir, que a túa tamén é unha cociña de estación. Sí, sin dúbida. Trocamos a carta 4 veces ao ano e non por as 4 estacións, pero quero dicir, si coincide, porque ahora ven a primavera, isto está cheo de froitos e si que hai que cambiala, sempre temos algún fora de carta porque os peixes non duran a estación inteira, bueno, é algo moi... De proximidade. Sí, moi de proximidade. Quería que me falaras un pouco dese proxecto de produtoras, de Amas da Terra. Bueno, pois Amas da Terra, eu penso que o resultado de tamén moitos anos meus de traballo no que me sentín arroupada por moitísimas mulleres productoras e que tamén non son produtoras, cociñeiras, por exemplo, do rural, cociñeiras tradicionais, porque son elas as que foron as encargadas de traer hasta os nosos días as receitas, non? Entón eu penso que mira, hai dúas formas de comportarse cando tes unha estrella Michelin, non? Para min era revertir todo eso que me habían dado tantas e tantas mulleres, non? Teño o papel, o foco, teño a atención, teño o deber de decir o que é realmente importante, non? E segundo, porque senón se vai a perder. E terceiro, é que se o merecen porque encima non teñen ese amor que precisan no que elas fan, non? Entón é que como non vou a facelo? É que é de lei, non? Como non vou a facelo? E agora vamos a ver un pouquiño que significaba para ti ser cociñeira, levar unha casa de comidas e ser muller e nai. Moi fuerte. Sí, porque a min nadie me sabía o que tiña por dentro. Coa xente sempre tuve un moi bon carácter. Pero despois por dentro iba para a cama e costábame. Pasei moi duro. Eu sempre tuve un carácter moi bon con todos. A miña cara sempre estaba sonriente, aunque o corazón chorara. Cando quedaches viuda me dixeches con 45 anos.
E con 2 fillos. E con 2 fillos. Eu traballei moito. Bueno, tuve un irmán que me axudou moito, Estaba en Bilbao. Sí. E cando eu quedei viúda, eu pa aquí, estuvo 3 meses comigo. Ela tiña a súa vida ali. E deixou a súa vida, eu pa aquí, estuvo aquí 3 meses comigo. Porque eu quero moito. Eu, cando estaba ela aquí, xa cociñaba ela. Xa. Sí, porque gustaba moito a cociña e cociñaba ela. Eu aprendi moito dela tamén, E entonces eses meses tú veches posibilidade de ocuparte dos teus fillos. Sí. Ocupaba deles de mandarlos ao colegio, de ter ansia de falar cos profesores, eu tiña ansia de que saliren pa diante. E unha cousa que quería preguntar, Chelo, ti te plantexaches desde que empezaches a traballar, cotizar para o día de mañán ter unha pensión ou como abordaches esa parte? Porque claro, eras autónoma. Eu despois era autónoma. Eras autónoma e empezaches a cotizar. Sí. O sea, e foi ti que decidiches ou alguén cho dixo ou como foi? Non, decidín eu. E con que edad máis ou menos empezaches a cotizar? Mais ou menos, aproximadamente. Pois desde que morreu o meu marido. O sea, con 45, sí. Tamén fuiches un pouco de pioneira neste campo. Sí, porque ata que ela, pois, se pagaba o marido, xa ela non pagaba. Sí. Porque todo pensaba, se morre el, xa me quedaba pensión. Era así. Pensaban eso, claro. Xa era así. Sí. Isto, traballo que estás facendo, non é só a cociña, non é só cociñar. Non, é todo, é levar todo. Levas todo? Todo. Bueno, pois a hostelería sabemos o que é, estamos moitas horas, e si é certo que hai épocas que non lle podes dedicar tempo á familia. Vamos a ver, o personal come ás 12:30, eu antes comía con eles, pero despois deixei de comer con eles, na que comamos ás 4 ou 5 da tarde, polo menos como co meu marido, co miña nai, co meu fillo. Eu quería que tú me falaras un pouco dese aspecto empresarial, das facturas, de este non é o primeiro local no que estás, antes estuveches en outros, é dicir, que significa todo ese mundo para ti, porque tú canto tempo levas nesto? Pois levo 20 anos, vai facer, fai ano que ven 20 anos traballando en esta profesión, pero con o meu proxecto 6 anos. Sí, 6 anos. O proxecto empresarial? Tema empresarial, é algo curioso, porque entran pola porta e siguen preguntando polo xefe, o encargado, e ao principio non me daba moito, non hai, quero dicir, non son eu, vale, quero dicir, ao principio non me daba moito conta deste tema. É algo moi curioso, porque non sei por que se relaciona, non sei por que somos poucas empresarias e cociñeiras, ou non cambiamos ainda o chip de que alguén o pode, quero dicir, non só pode haber unha muller ao frente de un chiringuito que parece bastante tocho. Pero ben, a verdade, eu estou moi cómoda, quero dicir, é o que te dicía antes, agora estou con varios cursos de xestión, porque sempre aprender a base da experiencia está moi ben, pero bueno, igual hai errores que se cometen, e tanto eu como os que me acompañan, os meus traballadores, estamos sempre porque ao final un empresario, quero dicir, os que me rodean teñen que ser como a min ou mellores que a min. Nun momento da túa vida decidiche ser nai. Me imagino que non é unha decisión nin fácil de executar despois, non? É unha desas cousas nas que tamén me gusta que a xente, as mulleres, neste caso, poidan ver alguén como a min que familia monoparental e que puido cumplir o seu soño de ser nai e non deixou de cumplir o seu soño tamén do xeito vital, laboral e demais, non? Eu non niego que chorei moitísimo, porque ademais como que todo se torceu un pouco cando chegou Mauro, porque quedei sola no restaurante, non? Eu non puiden elexir, non pude conciliar porque non había maneira, a única maneira de conciliar era pechando a porta, non? Entón eu sempre digo que para mí foron 2 anos, 2 e medio moi duros, pero eu sempre penso que hai xente que está todavía, que ten ainda máis difícil, non? Non sei como explicarlo, pero eu compárome a Lucía de agora e a Lucía de antes, evidentemente choro, porque hai que chorar, pero teño outra forza dentro, que antes non ou a tiña non a veía, sabes? Momentos moi duros, pero tamén tuve momentos bons. Sí. E cando eras nova, ibas ás festas? Ui. Conta eso das festas. Para ir ás festas era negro. Meu pai era moi severo. Pero
pero ibas. Pero cando me deixaban. Pero iba, cando podía e me deixaban, iba. Iba a festas, sí. Aunque viñera da festa e collera a roupa para río. Xa teño ido a algunha festa, chegar a casa e coller a roupa e marchar por río a lavar. Sin ir para a cama. Pero daquela era novo e aguantaba todo. E gustaba, eso de ir ali ao río a lavar e todo eso, gustaba porque estábamos así, moita xente, un contaba un coutro, outra contaba outro. Erades todas mulleres, non? Eran todas mulleres, ali no río, bueno, era a nosa festa ali no río. Era. Si, as mulleres normalmente falan de que lavar era, parece como si cando se lavara a roupa tamén as desgracias iban polo río abaixo. Iban polo río, sí, é verdad. É verdade, é verdade. Era así o lugar de reunión. De reunión, de xuntanza. De xuntanza e un pouquiño de alegría tamén, non? Tamén. Unha alegría, unha alegría, unha risa, sí. E entón tú te sientes orgullosa desa cuarta xeneración que representas nesta Home, casa? sí. Sí, porque, bueno, eu entendo que ademais o negocio vai ben, non sei se porque, bueno, porque estamos facendo ben, supoño, sí. Pero tamén a xente cada vez come máis fora, todo hai que dicilo. O teu bacallao está reconhecido como un dos mellores que se fai, a túa empanada de millo é famosísima, faz tortilla romana, é dicir, faz unha cociña que co saber que aprendiches recolle a proximidade, me dá a impresión. Sí, sin duda, e de referencia femenina e de referencia de proximidade e ca terra, quero dicir, sempre estamos nesta disyuntiva de para quen cociñamos, como cociñamos, a quen vamos dirixidos, queremos ser un sitio que non se identifique co territorio, estamos en Compostela, pois tenemos que, non, darlle un pouco de valor ao entorno. Desde o punto de vista gastronómico, non cabe dúbida de que Galicia é un mundo polas variedades que ten. E a ti non te parece que este mundo se está perdendo un pouco? Bueno, a ver, sin duda. Cada vez centrámonos máis no marisco, no polvo, pero claro, hai un montón de alimentos que non sabemos vender. Está claro que o marisco é o que máis nos define, pero temos unha horta, Dios mío, maravillosa. Quero dicir, bueno, solemos a filtrar e a que nos identifiquen con un solo produto, pero hai maravillas por descubrir. Estamos nun local de Compostela que é histórico. Tú sintes que este edificio lle dá ao teu traballo, que é fundamental, como un pouso cultural, e coidas que a cociña é cultura tamén. Sen dúbida, quero dicir, vir a un restaurante non só é vir a comer e a tragar, quero dicir, que eu teña unha tortilla romana forma parte de cultura, forma parte de historia, que veñas a un sitio tan maravilloso, forma parte tamén da oferta que eu podo entregar. Temos que situarnos e saber onde estamos. A cociña é cultura, sen dúbida, porque cada día explicamos o que é unha tortilla romana, de onde é, que nadie a coñece, non só os de fora, que eu teño máis xente local, senón os de aquí tamén, que non saben nin o que é a empanada de millo, non saben nin como se fai a masa, quero dicir, bueno, facemos aí sen querer, non, trazamos aí un pouco de docencia cada día. Eu teño comido algún bombón que aparte de estar moi bo, porque o chocolate é unha cousa que libera endorfinas e é maravilloso, pero aparte de eso, bueno, pues forma parte de algún dos proxectos non que tú participas, non, Lucía? Sí, os bombóns van sempre para a cociña económica. Sempre, pois, penso que na nosa medida debemos axudar, non? A visualizar e para min darlle a volta, decir, cun bocado de felicidade, dar máis felicidade. E ademais, un bombón, unha comida. O sea, estás nutriendo non só isto, estás nutrindo a xente que sepa que co que costa ese bombón unha persona come un día na cociña económica. Penso que temos unha profesión super bonita porque facemos felices a xente. A xente come e disfruta. Evidentemente xa non son os tempos de comer solo únicas exclusivamente para nutrirse. Entón temos a capacidade de facer disfrutar a xente. Velo en primeira persona no momento, porque é así, é super bonito. Pero logo dai o boom que tivo a gastronomía, que en certa medida, moi pouca, evidentemente foi boa, porque
a gastronomía é unha profesión, a hostelería, moi sacrificada. Entón, por un lado, sí que veu ben esa forma de abrir as cociñas e dar aire e dar visibilidade aos cociñeiros. O que pasa é que se pasou un pouco de frenada, non? Entón, evidentemente, hai moitos cociñeiros que o toman como polo punto de vista de o ego, de o eu, non? E hai cocineras que non, cocineros que non. As mulleres, cando acadan un nivel de recoñecemento na súa profesión, sobre todo na gastronomía, se ti te fixas a nivel global, a nivel de outros países nas mulleres, a maioría reflíteno en facer o ben. Teñen fundacións, teñen asociacións. O ego ben entendido. Cambian o mundo. Sabes, non o yo. O que non hai nada máis placentero na vida que saber que o día que non estés fixeches o posible para pôr un gran de arena en cambiar a realidade do teu ecosistema, da xente que te rodea. Tens que ser sensato e saber o tema do desperdicio, o tema de levar a realidade da túa cociña. Para min a cociña era, as cociñas das madres, das nais, das aboas, é a hostia, porque facían maxia de 4 cousas que tiñan na alacena. A min non ten mérito ningún facer grandes platos cun rodaballo ou cun bogavante, porque o difícil é estropealo. Eses comezos de satisfacer o que está enfrente, que a veces son defectos, sí, podes chamar paixón, pero, quero dicir, paixón por agradar a alguén que elixe o teu restaurante, que me parece super complicado, que elixan o meu e non o que está ao lado para poder vir. Quero dicir, e como non lle vas a agradecer? A paixón ten que salir soa. Como non vas a cociñar, non vas a ser agradecida, non vas a poñerlle todo o teu ímpetu e todas as túas ganas e as túas forzas en que ese plato saia ben, se elexiron a túa casa tendo mogollóns de sitios donde poder ir. Esta pequena mostra quere ser un recoñecemento, visibilización e posta en valor do traballo de tantas mulleres que cociñaron e transmitiron uns coñecimentos, uns saberes e unha cultura que definen a Galiza, que é unha actividade económica imprescindível e moi importante no Produto Interior Bruto galego, que son sabores e saberes que alimentan a vida mellorando a existencia das persoas.